Moi boa tarde e noite a todas e a todos. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do 24 de xullo, sendo as 21:01 horas. Comezando pola parte resolutiva, primeiro punto, aprobación data da sesión anterior si correspondera, ata ordinaria número 2026/25 do 29 de maio do 2026. Paso un turno ao grupo da oposición. Con respecto a esta acta, inda que na acta escrita non aparece reflejado, temos as grabacións do vídeos dos plenos en donde se ve a primeira intervención justamente antes do pleno. O pleno anterior, o Grupo Popular non se presentou por distintos motivos e ante ese cambio de fecha, desde o Concello, o día firmado 12, nos entregousenos o 13 de maio, o señor alcalde envíame a min, como voceira do Partido Popular, un escrito en donde nos di que o 22 de maio a festividade patrona de funcionarios da Administración local, coincidindo con esta data, na que debería celebrarse a sesión ordinaria do Pleno da Corporación. E non habendo urgencia algunha nos asuntos a tratar nesta sesión plenaria que requieran a súa celebración e por o que por medio de presente faixa vostede como voceira do Partido Popular a seguinte consulta. A consulta é a posibilidade de cambiar a data da sesión arriba indicada na que sería para celebrar do mes de maio da presente o seguinte data, o sea que en vez do 22, dinos a posibilidade de celebralo o día 29. Nada máis que se fala de que vai haber un cambio de data. Por ello, realízase a consulta para modificar a data da celebración da sesión do mes de maio e solicitas a súa resposta. Ante esta consulta, o Partido Popular, firmado por min o escrito como voceira, consultada entre os membros, claro que contestamos este escrito. O escrito en donde decimos que en resposta á modificación da data da sesión ordinaria plenaria do día 29 de maio, queremos manifestar a nosa imposibilidade de asistencia a dita sesión ordinaria, tras a modificación de data inicialmente prevista. Dita imposibilidade vem motivada polos compromisos tanto profesionales como personales previamente adquiridos, os que non poden ser modificados coa atención disponible. Por este motivo, consideramos que o cambio da data dificulta a nosa presencia, a nosa participación e a representación nesa sesión. En consecuencia, deixamos constancia do noso desacordo coa modificación realizada e solicitamos que se teña en conta a consideración. Ante esta resposta, non houve ningunha contestación por parte deste goberno do grupo que está gobernando. Nin siquiera se nos contestou a posibilidade que nos presentáramos unha alternativa, como dixo o señor alcalde na anterior, en donde nós non habíamos presentado alternativa. Non presentamos alternativa porque cando non se nos pregunta, simplemente se di que se cambia, nos decimos que non podemos asistir. Se non se habla de alternativa, non somos nós os que estamos no goberno para propoñer esa alternativa. Por iso, aquí, moitas veces fálanse de cousas en donde non son verdade. E, aparte diso, o grupo da oposición, como di o señor alcalde, formado polo Partido Popular de Santa Comba, que somos 6 membros totalmente adultos, conscientes e independentes, que cada un pensa o que quere e pode asistir cando poida e deixa de asistir cando poida ou cando queira, e non están condicionados pola portavoz, por min, como dixo o señor alcalde, porque no Partido Popular cada un ten decisión propia, porque neste partido respétase a decisión de cada un, porque cada un sabe cando ten que vir ou non, ainda que, xa lle digo, señor alcalde, que usted vexe reflejado nos outros. Aquí cada un é libre de vir. Se no pleno pasado algúns tiñan uns compromisos, os asumiron, e os que viñamos ou non viñamos tiñamos as nosas causas, cada un é libre de vir ou non vir. Pero eu non coacciono a nadie porque somos 6 persoas maiores, adultas, cada un ca súa casuística, e non fun eu a que obligou a nadie a vir ou a deixar de vir. Dito isto, non teño máis que aportar, máis que decir esa reacción en donde, cando se fala do que non se sabe, millor non decir nada. E, sobre todo, non decir que nós non propusemos alternativa ninguna de fecha porque a nós non se nos preguntou. Nós díxonos do cambio, se queríamos cambio, dixemos que nós non nos cadraba o cambio porque xa tiñamos compromisos adquiridos, pero, claro, non se nos contesta, non se dá alternativa, pero logo neste pleno interpreta esas cousas para quedar ben, sin respetar os demais. Moitas gracias. Vale, moitas gracias pola intervención. Pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado 7 votos a favor e 5 votos en contra.
Vamos a pasar ao segundo dos puntos. O asunto é dar conta do informe trimestral sobre o cumprimento dos prazos previstos na Lei 15/2010 e período medio de pago, Real Decreto 635/2014. Segundo trimestre, todo corresponde co segundo trimestre deste ano en curso, ano 2026. Vai a pasar a expor o concelleiro de Obras, Pablo. Como todos os trimestres, o de morosidade máis o período medio de pago. No de morosidade realizaron 101 pagos dentro do período legal de pago por un importe de 187.446,49. Realizaron 623 pagos fora do período legal de pago por un importe de 2.238.875,88. Facturas justificadas pendientes de pago, temos 319 operacións dentro do período legal de pago por un importe de 894.694,08, e temos 96 operacións fora do período legal de pago por un importe de 205.714,22. Por outro lado, no período medio de pago, temos que se pagaron 2.426.322,37 con un período de 100,36 días. Temos pendientes de pago 389.019,41 euros con un período medio de pago de 21 días, o que dá un total resultado do período medio de pago do segundo trimestre de 81,12 días. Vale, unha vez exposto, paso un primeiro turno ao grupo da oposición. Como nos plenos anteriores vemos como o período de plazo de previsto de pago a proveedores sigo superando os 40, 20 e pico, 40, 30, 50 días que sería o normal de pago a proveedores. A dinámica deste Concello, conocémola todos, chegamos incluso a ter 200 días de espera de período medio de pago. Estamos todavía nos 100, que son 3 meses en donde a xente pois sirve ao Concello, pero ten que esperar a que o Concello lle pague. Isto supón unha carga moi grande para moitas empresas, como se está demostrando en moitas empresas que están deixando parece ser polos comentarios, que tampouco non facemos un seguimento exhausto do servizo de suministro, como incluso tamén vemos un Concello un pouco a deriva, unha primeira intervención a finales de 24, en donde a Hacienda pois fai que teñamos que pedir aí un préstamo en donde quedamos endeudados en 1 millón máis de euros, estáse pagando, non se dá recuperado a pesar desa intervención, fai 3 meses volvemos a dar un pequeno toque. Estamos aí en 3 meses pago medio. Home, eu creo que quen ten unha empresa, se fai un servicio, normalmente as empresas giran ya 30 días. Entón, estamos creando unha situación un pouco tensa nas empresas, nos suministradores do Concello. Pouco teño que decir en donde a dinámica do Concello vese que vai un pouco en declive, non se dá recuperado ese período medio de pago, non sei que pasa a nivel administrativo, a nivel financiero, a nivel tesoreiro. Vemos que pasaron neste período 3 interventores por este Concello, deben ser que as cuentas non dan e a falta de justificación pois non nos sabemos, tampouco non preocupamos. De feito, levamos 2 anos sin presupuesto, entón vemos que realmente o Goberno está non cumprindo que os proveedores e as cuentas están realmente pois en declive, en quiebra. O Partido Socialista, cando fixa a campaña, decía que había unha deuda moi grande. Xa lle digo, como sempre, que se ve reflejado, porque realmente a deuda é a que ten. Usted sabía o que iba a pasar, porque usted sabía o que iba a facer nese Concello, chegar a esa deuda tan grande como co compromiso de que a xente que teña problemas na súa propia empresa pola falta de pago deste Concello, que fai moitos anos que non pasaba. Pouco que decirlle, non nos damos recuperado, estamos en 100 días de pago, esperemos que se recuperen pola ben de todos os proveedores, tanto dentro do Concello como de fora do Concello, que están facendo que os nosos veciños teñan os servicios, pero vemos que a administración local, ahora mismo, levamos 3 anos con a falta de administración total. Paso un segundo turno ao concelleiro, Pablo. Non, creo que temos distinta documentación. Son 81 días, non 100. E o dos interventores se explicou, creo que no último pleno. É dicir, os interventores chamaron de outros concellos, non é que non queren estar aquí. Claro, está na comisión de servicio, o Ulloa chamaron de Santiago, ora a Manola volveron a chamar a Santiago, e mentres, bueno, estamos esperando que nos asinen outro interventor, que non pasan moitos máis concellos, que ahora mesmo na maioría dos concellos ten acumulados. E si, son 100 días, é dicir, rebaixouse 19 días con respecto ao primer trimestre,
O pendiente de pago tamén se baixou 624.000 euros. Aquí o problema é, ahora mismo, por exemplo, as obras de Diputación sí que en 7 días, desde que está a documentación, está ingresando. Pero hai moitas obras, non é por que sea do Partido Popular asunto, é dicir, a parque empresariales, nós en noviembre pagada, e tardaron 4 ou 5 meses en ingresar, é dicir, tens que adendar os cartos, e despois, cando te ingresan eses, con eses cartos, paganse facturas. É dicir, vaise pagando, ora sí que se dou un salto bastante importante, nos últimos meses que se pagou aí, había obras da Diputación atrasadas por certificacións que non estaban correctas, houve que requerir a empresa que subsanaran eses erros, e mentres que a Diputación non lle certificas que as facturas están ben, non che fan o ingreso. E moitas veces atrasas por eso. É o que di usted, é dicir, unha empresa non pode esperar, non estamos contentos con este período de medio de pago. Unha empresa, a ver, algúns van a 30, 60, 90, a maioría das facturas máis grandes que temos neste Concello son das obras do POS. E eles traballan a 90, o que non podemos é tardarnos tamén en pagarche. Estamos traballando e quer seguir baixando o período de medio de pago. Pero, bueno, hai que ter en conta eso, que se baixaron 19 días con respecto ao primeiro trimestre e 624.000 euros menos pendientes de pago co anterior trimestre. Paso un segundo turno ao grupo da oposición. Hombre, a dinámica de ingresos de pagos nos concellos non é novedade este ano. Levamos varias legislaturas en donde o proceso é sempre o mismo, en donde hai demoras, hai retrasos, hai requerimientos que hai que cumprir, e de alguna forma, pois, non sempre se ingresan os cartos das subvencións pendientes cando non queren, pero precisamente aí está a boa gestión dun concello en donde hai que realmente xugar con esos prazos e intentar que se realmente pois hai de alguna forma unha deficiencia de ingresos por parte das administracións públicas por poder de alguna forma facer un ajuste interno. Respecto aos interventores, aos funcionarios, as habilitados nacionales que poden realmente optar a outras plazas, non é que os chamen, é que surge esa plaza e vanse si queren. Non están obligados a marcharse daqui. Eligen, pois, polo motivo que sean, e prefieren deixar esta plaza e ir para outra que se consideran o mellor. Si realmente nesta plaza estuveranse cómodos, estuveran as cousas indo ben, quedaríanse aquí. Non nos chaman, as plazas vacantes quedan e van, si queren, se non van eles irán outros. O sea que parece ser que non sabemos justo como funciona ese sistema. E gracias a Dios que se baixou un pouco, pero ainda queda moito por baixar. Pasamos de 200, 200 e pico, estamos ahora en 100, bueno, pero aquí é o que pon 100, baixaron 16 días. Bueno, pero o prazo medio foron 100, vale, no trimestre, que é o que pon aquí o papel, está ben claro. Entón, usted mismo dixo ahora mismo, e aí estamos, vale, entonces aí estamos en que realmente esperemos que se siga baixando, polo ben das empresas cas que se traballan, pero a dinámica dos concellos non a veñen ustedes a inventar, sempre o mismo, que pasa que hai que facer unha boa gestión para evitar chegar a estes extremos, a estos ou os maiores que vivimos nosotros nestes 3 anos que levan ustedes no goberno. Bueno, unha vez exposto polo noso concelleiro, mas pola portavoz do Partido Popular, estou de acordo con ambas posturas. A postura do noso concelleiro é defender a nosa gestión e a postura da oposición neste caso é intentar sacar e criticar que, bueno, pois, ao mellor parte de razón teñen, pero que sí, hai que ser un pouco máis serios con certos comentarios que se din aquí. Comento sin acritud. Acabo de decir o noso concelleiro, son 81,12 días, non 100. A parte deso hai o período medio de pago das que temos pendientes, que se non me engano son 21 días. Vale, entón sí que se vai mellorando e vais a seguir mellorando. Por que? Porque digo o de que hai que ser máis serios, porque falase dun préstamo, que se pediu un préstamo de 1 millón de euros, vale, pero non se fala dos préstamos que estamos devolvendo nós no goberno de obras que se fixeron por medios de plans de obras, como foi o campo de fútbol, que se dixera que quedou, estou de acordo co campo de fútbol, con esa gestión, pero chegouse a comentar, eu acórdome, cando era máis rapaz, escoitaba os plenos, que eso iba a salir gratis. Non, eso non saliu gratis. Un préstamo da Diputación que estamos pagando nós. De cada plan de obras que ven, estamos apartando, non sei se o que considera a Diputación, a veces 100 e pico mil euros, eso estamos pagando nós. Tamén son cartos que estamos pagando. Entonces, eu entendo que cada un ten que por a súa postura, pero se nos pomos a decir realidades, vamos a decirlas todas. O que sí me choca, por eso dicía que hai que ser máis serio, que non se pode vir, despois de tantos anos de trayectoria, señora Pose, non se pode vir a un pleno a decir que parece ser polos comentarios que están deixando de traballar empresas. Parece ser.
Outro día comentaron, estaban guisando e comentaron, ai, que o alcalde non paga ben. O sea, que hai que, está claro que cada un ten que presentar as súas motivacións, pero dixéronme nun bar que o alcalde iba a tal sitio. Non, hai que ser un pouco máis serios. Non conozco a ningunha empresa que deixara de traballar co Concello. Temos falado con moitas, de que imos a mellorar, etcétera, etcétera. Gustaríame que se dera nombres, pero é que non conozco nin a primeira. Eu non o vivo, son o alcalde, eu non o vivo. Non vivo semejantes críticas. Ten razón o concelleiro, seguiremos mellorando, intentaremos seguir mellorando, pero hai que acordarse tamén da deuda que collemos o concello, e que iso é unha realidade. Cando colles un concello, creo que bastante estamos facendo, e estáse vendo, cando a conta xeral do ano 2023 colles un concello con 2,8 millóns de euros, 2,8 millóns de euros de remanente negativo, e o baixas o ano seguinte a 1,2 millóns de remanente negativo, non fai falta ser un estudiado do mundo para saber que o noso goberno diminuiu a deuda que 1,5 millón de euros, máis de 1,5 millón de euros nun ano, e cando salga a conta xeral do 2025, e dende lienzo, ojalá o deixemos a cero. E cando acabe o 2027, probablemente teñamos remanente positivo. Entonces, eso ven precedido do que ven precedido. Bueno, sempre se utilizan palabras de cribe, quiebra, eu creo que se está vendo por aí. Depois subimos fotos de que está mal desbrozada outro día unha pista de polideportiva. Se a maior crítica que teñen hacia este goberno que está mal desbrozada unha pista polideportiva, bueno, pois algo estaremos facendo ben. E creo que se está vendo todas as obras que se están facendo e todo. Entonces, hasta comentou Pablo un detalle o concelleiro Pablo, que me escapaba a min, cando se fan as obras, a maior parte de obras, para que sepa a xente, fanse con fondos da Diputación na súa maior medida. Con isto non fago política, é unha realidade, vale, por medio dos POS ou da Xunta de Galicia. Entonces, ao que se refería Pablo é un exemplo, unha obra a que fixemos outro día en San Cristóbal. Vale, esa obra, que é unha obra, bueno, eran 3 obras, unha parte desa obra era a de San Cristóbal Núcleo, son 200 e pico mil euros. Cando se vai facendo a obra, pois o director de obra que contratamos vai certificando certas partidas. Pois mira, fixos isto, mandas á Diputación, mandas os cartos e ingresaslos. Cal é o problema? Estamos tendo problemas que a Xunta de Galicia, hasta tiran pedras contra os seus, do seu color, que a Xunta de Galicia tarda máis en ingresar. Entonces, iso tamén é unha mala gestión por parte, neste caso, da Xunta de Galicia. Entonces, é bastante relativo. Hai que seguir mellorando. O ideal sería pagar, tan pronto ten a factura, pagar. Claro que sí, intentaremoslo entre este mandato, o seguinte, pues intentaremos pagar a 5 días, a 10 días, ojalá. Pero, bueno, creo que se está mellorando. O que sí me parece curioso é o dos interventores, porque o Concello de Santa Comba, os concellos a partir de 5.000 habitantes, vale, teñen 2 figuras do Estado. Neste caso, doña Cristina é a nosa secretaria, vale, é unha figura posta polo Estado, e despois a intervención. O Concello de Santa Comba, o interventor titular era Carlos, vale, que xa nos deixou fai 2 anos porque por comisión de servicios fui para o Consello de Contas. Ao marchar o Consello de Contas, sacamos unha oferta, trouxemos un interventor, Javier Ulloa, vale, co que pois teño que decir que teño certa amistad con el, que traspasa as funcións do Concello, e veu para aquí, marchou do outro Concello para vir para aquí, vale, e tuvo a suerte de que o chamaron da capital de Galicia, de Santiago. Entonces, eu podía non firmarlle. El dixo, eu quero ir para Santiago. Por qué? Porque é un reto personal para min. É normal. Será como un político que teña aspiración ser presidente da Xunta ou da Diputación. Creo que o entendemos todos. O alcalde de Santa Comba que fai? Non lle firma, cando é a súa ilusión. Obviamente firmelle. Esa persona, Javier Ulloa, chamoume a alcaldesa de Santiago, Gorati San Martín, mira, quero, podía non firmarlle. Pero falamos, e un mes despois, marchou para Santiago. Tristemente tuvo un problema de salud grande, un derrame cerebral, moi gordo, é unha persona xoven, ten menos de 40 anos, e agora mesmo ainda está de baixa, un ano e pico despois. Entonces, unha vez pasou eso, Santiago buscou outro interventor, non sei que pasou aí, e nos buscamos outra interventora que veu acumulada. Que quere decir eso? Interventores que non hai moitos, e interventoras, ela, Manola, que é do Loureiro, gustaría máis xente que lle preguntaran, cando vai pola calle, a xente que escoite, a cámara está aí ou ali, xa non sei cal é, que pregunten se é por disgusto.
Manola do Loureiro, pregúntenlle a ela. Entonces, veu da acumulada, estaba en Outes e estaba aquí. Chamárona de Santiago, outra vez, vale, só dicen varias veces, pediume ir para lá. Que fago? Non lle firmo. Podría marchar ela voluntariamente. Estaba da acumulada aquí. Entón será unha ilusión que ten. Tamén lle dicen, só dicen creo que noutro pleno, a Goretti, non me chames máis que non che collo o teléfono. Agora estamos querendo fichar, non vas levar un terceiro. É un decir, vale, pero non se pode sacar de contexto todo, porque incómodos, non temos un látigo aquí. Agora estáse buscando outro, vou que falar co eido local, vale, para que presentaran ofertas. Creo que acababa o plazo e non se presentou nadie, porque non hai interventores. Estuvemos a punto de fichar a un de León, imaginadevos como vai o tema. Iso é unha realidade que podedes falar en calquera concello. Vale. Este punto, bueno, non hai que votar, que é dar conta. Vamos pasar entón ao terceiro dos puntos desta volta, é ratificar e tomar coñecemento do decreto de alcaldía número 1125/2026 do 6 de xullo do 2026 que fai referencia á aprobación do proxecto correxido dos parques infantís que queremos crear no lugar de Bazar e no lugar de Castriz. Ambos proxectos foron incluídos dentro do plan de obras da Diputación da Coruña do 2026, no apartado complementario. Vai a expor novamente o concelleiro Pablo. Estes son un proxecto de parques infantiles que se presentara no seu día cando pos. Da Diputación fixeron un par de requerimientos. Era accesibilidade ao parque, mas que tiña que ter uns xogos adaptados para persoas con algún tipo de problema. Tamén un estudio básico de seguridade e saúde que está no proxecto, bueno, manda yo modificar. O que se fixo en Bazar o acceso, fixose faise unha acera dun 80 desa pista deportiva, e en Castriz, xa a escola de Castriz ten unha acera perimetral e enchese un pouquiño máis a acera para que dé o 1,80 m para acceder ao parque. Isto fíxose por decreto da alcaldía porque para agilizar o trámite e mandar á Diputación. Por lo tanto, de acordo co anterior, eleva ao Pleno da Corporación Municipal esta proposta de acordo. Ratificar e tomar coñecemento deste decreto da alcaldía. Decreto número e data 1125/2026, do 6 de julio de 2026. Obras, Parque Infantil en Bazar e Castriz, Plan Provincial POS 2026 AD2, Persoa redactora, Antonio Landeira Blanco, titulación Enxeñeiro de Obras Públicas, identificación colexiada número 26.625, data do proxecto correxido, xuño 2026. Comunicar este acordo á Diputación Provincial da Coruña por medio da plataforma Sotel e facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión deste acordo e o correspondente expediente. Paso yo un primeiro turno ao grupo da oposición. Pouco temos que decir. Este proxecto xa se trouxe aquí, xa se debatiu. Como o sistema que temos, a tónica que temos de respecto ás obras do POS, como decimos sempre, o Grupo Popular, por suposto que nunca vai votar en contra dun plan de obras, un plan de obras que son os cartos que veñen neste caso da Diputación para aproveitar dos nosos veciños. Cada alcalde, cada corporación decide facer unhas inversións que unha vez toca unha zona unhas parroquias, outra vez tocan outras, entonces benvidos son os cartos. En este caso, bueno, pues, se un proxecto pois houve que de alguma forma rectificar algo que estaba mal, para que estamos acostumbrados, pois habrá que facelo. Xa non é o primeiro, nin será o último, pero bueno, todo o que sea para que a documentación estea ben cumplimentada e non haxa problema a hora de poder percibir eses cartos para poder executar as correspondientes obras. O noso voto, como en todos os plans de obras, van a ser pois da abstención, porque como non se conta para nada, non participamos para nada na distribución, nas decisións para o que sería o plan de obras, ainda que o señor alcalde dixo que nos iba a invitar, seguimos igual no mesmo sistema, a un ano que queda 9 meses das eleccións non creo que sea, porque as palabras son moi bonitas, pero levas o vento. Entón, como lle digo, pouco máis que decir que cando se trouxo no seu día, se había que corregirlo, pois ben corregido estea, e que realmente que sea unha realidade a inversión deses cartos do POS. Paso un segundo turno ao concelleiro, Nada máis se que ten algo decir. que aportar. Vale, vamos entón a pasar a votar. Votos a favor?
Abstencións. Queda aprobado. 7 votos a favor e 5 abstencións. Vamos pasar entón ao cuarto dos puntos. Este punto vou no expor eu. Este punto é a ratificación do decreto da solicitude da subvención á Consellería de Emprego, Comercio e Emigración do proxecto dun obradoiro dual de emprego denominado Valora 2026. Bueno, aparece aquí, aportóuselle ao grupo da oposición toda a documentación. Na documentación aparecen informes favorables tanto de Secretaría como de Intervención. Un segundo. Sí, informes de Secretaría de Intervención. Este documento aprobouse por decreto de alcaldía e ahora vimos a este pleno para ratificalo e para debatilo e para solventar posibles dudas que teñamos. É un obradoiro que dura 9 meses, vale? É un obradoiro no cal cada un dos 4 concellos participantes, do cal o seu promotor é o Concello de Negreira, teñen que facer unha aportación de 5.500 euros, aparte de todo o que aporta da Xunta de Galicia, que hai que agradecelo. Comprende Concello de, como dixen, de Negreira, Valdedubra, A Baña e Concello de Santa Comba. Son un total de 20 personas que van a ter a oportunidade de traballar xornada completa durante 9 meses e distribúyese con 5 personas de cada un dos concellos. Da experiencia corta que temos de 3 anos de outros obradoiros, hai obradoiros que os dous concellos máis pequenos, comento sin acritud, como son Valdedubra e A Baña, non consiguen esas 5 personas, porque a xente non é que vai ao concello e se poda anotar, non. A xente ten que ser demandante de emprego e ten que cumprir unha serie de requisitos e teñen unha serie de puntuacións. Que máis comentar desto? Bueno, as dúas especialidades son a especialidade de albañilería, aparece aquí as 3 actuacións que vamos intentar facer, que ao mellor é complicado, ao mellor non damos feito as 3, hai que ter en conta que son 9 meses, vale, teñen un mes de teoría máis ou menos, e depois están 2 meses en cada un dos concellos. Unha é albañilería, vale, do cal son 12 personas para esa especialidade, e a outra é limpeza de superficies públicas, que intentaremos, por exemplo, as beirarrúas do núcleo de Santa Coma, das diferentes aldeas, etc. Facerlle unha limpeza a presión e outras actuacións que xa lle trasladamos á oposición que aparecen reflejadas. Digo que a ver se conseguimos todas, porque a veces nos empezamos a por actuacións, traballo hai moito, pero a hora da verdad a verás que dan feito, vale? Tes que ter máis de 18 anos e ser demandante de emprego nesa rama de obradoiros para poder optar a unha desas plazas. Como ben dixe, aparece a memoria de actividades. Bien. Bueno, aparecen tamén as actividades que queren realizar os outros concellos. E, unha vez exposto este punto, paso a... Vale. Unha vez exposto, resolvo o seguinte. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre os concellos de Santa Coma, Negreira, A Baña e Valdedubra, neste caso sendo a entidade promotora o Concello de Negreira, onde se recolle o proxecto denominado Valora 2026, para a realización dun obradoiro dual de emprego nos termos da orde do 12 de maio do 2026, publicado no DOGA número 96 do 26 de maio do 2026. Segundo, aprobar adherirse á solicitude de subvención da Consellería de Emprego, Comercio e Migración dun proxecto dun obradoiro dual de emprego denominado Valora 2026 ao Aveiro da orde do 12 de maio de 2026, polo que se modifica parcialmente a orde do 14 de novembro de 2025, pola que se establecen as bases reguladoras das axudas e subvencións para os obradoiros duais de emprego da Comunidade Autónoma de Galicia, e se efectúa a súa segunda convocatoria para o ano 2026. Terceiro dos puntos, aprobar a solicitude do proxecto do obradoiro dual de emprego Valora 2026 por un importe de 476.552 euros, é a parte que aporta a Xunta de Galicia, vale? Perdonad que interrompa neste punto, bueno, iso é para pagar os sueldos desas 20 personas, para pagar a directora do obradoiro e os profesionais que imparten as diferentes áreas, neste caso, limpeza de superficies públicas e albañilería. Continuando, no que se solicitan os seguintes módulos formativos: operacións auxiliares de albañilería de fábrica e cubertas e limpeza de espacios públicos abertos e instalacións industriais, que
que abrangue aos concellos de Santa Comba, Baña, Negreira e Valdedubra. Cuarto punto, delegar no Concello de Negreira a tramitación administrativa do expediente do Obradoiro Dual de Emprego valor 2026 ante a Consellería de Emprego, Comercio e Migración ao Aveiro da orde do 12 de maio de 2026, polo que se modifica parcialmente a orde do 14 de novembro de 2025, pola que establecen as bases reguladoras das axudas e subvencións para os obradoiros duais de emprego da Comunidade Autónoma de Galicia. E se efectúa a súa segunda convocatoria para o ano 2026. Quinto punto, remitir a documentación necesaria para a súa solicitude ao Concello de Negreira para envío á Consellería de Emprego, Comercio e Migración en tempo e forma. Sexto punto, comprometerse a consignar no orzamento que se aprobe para o actual exercicio 2026 o importe de 5.500 euros que este Concello tería que aportar, de xeito que as fontes de financiamento da parte do custo do proxecto do taller de emprego Valora 2026 que non sexa subvencionado pola Consellería de Emprego, Comercio e Migración no tocante ao Concello de Santa Comba serían asumidas con recursos propios. E sétimo punto, ratificar este decreto no pleno do Concello. Pasolle un primeiro turno ao grupo da oposición. Un ano máis, pois, o noso Concello, como moitos de Galicia, pois somos beneficiarios desa proposta por parte da Consellería de Emprego para que os desempregados do noso Concello pois teñan unha oportunidade non só de traballar durante este ano 9 meses, ou outros anos ou dun ano, incluso, non só de traballar, sino de ter unha formación, unha cualificación que despois dese obradoiro pois abre outras portas no mercado laboral que sin haber feito esa formación, pois igual non chegarían a tela. Un obradoiro que levamos anos a compartindo con outros concellos, incluso algún ano se fixo incluso se fixo un solo promocionado por Santa Comba, 20 personas dos 4 concellos que se van a favorecer, xa digo, tanto dese traballo onde van a estar cotizando, como tamén da propia formación e salen formados, incluso algunha xente recibe unha educación básica del. Benvido sea, que se aproveite, que se siga. Somos partidarios, por suposto, de todas estas promocións para tanto de formación como de traballo para os nosos veciños, que se desarrolle como se levan desarrollando todos estes anos, cos seus pros e seus contras, pero sempre pensando no futuro dos nosos veciños, desa xente que se vai formar, esas 20 personas dos 4 concellos que se van a formar en este ano, tanto en este como se logo imagino que verá o juvenil tamén. Vale, bueno, simplemente, bueno, comentar eso, que é algo recurrente, e, bueno, gustaríame darlle as gracias tamén á persona, a técnica municipal, a técnica de formación, que é Cristina Pereira, que é a que prepara toda esta documentación, a veces con un límite de tempo, pois bastante corto. Por que digo porque agradezco? Porque hai cousas, aquí parece fácil, mete as actuacións e apróbancho. Non, isto ten un estudio previo, hai que reunirse. Un exemplo, por exemplo, hubo que darlle bastantes voltas porque unha das 3 actuacións que queremos facer en albañilería é a pintura do muro do Barría de la Maza, xa que se está realizando pois esa reforma, vale? Pois vamos a intentar por ese bonito. Entonces hubo que buscar documentación, de quen é este muro, é da Consellería, de quen depende, do Concello de Santa Comba, hai que ir ao catastro, etcétera, etcétera. O sea, non é simplemente por as actividades, hai que justificar tamén que os terrenos son municipales, etcétera, etcétera, etcétera. Paso un segundo turno ao grupo de oposición. Nada que aportar. Vale, pois, vamos a pasar entón a votar. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Vale, pasamos entón ao punto número 5 dentro desta parte resolutiva, apartado de mocións. O noso grupo non presenta ninguna, non sei se o Grupo Popular presenta algunha. Non presenta algunha. Vale, vamos a pasar entón a parte de control non resolutiva, punto 2.1, apartado de mocións. Non presentamos ninguna, non sei se o Grupo da Oposición presenta algunha. Non presenta ninguna. Vamos pasar entón ao punto 2.2, dar conta dos decretos da Alcaldía do número 824/2026 do 18 de maio de 2026 ao número 1156/2026 do 10 de xullo do 2026, ambos
inclusive. Tamén se dá conta das actas da Xunta de Goberno Local ordinarias celebradas o 26 de maio de 2026, o 9 de xuño de 2026, o 23 de xuño de 2026 e o 14 de xullo do 2026. Pásolle a palabra ao grupo da oposición. 2 meses de traballo do Concello en donde o día a día se ven a resumir en todos estes decretos a realidade do traballo. O traballo en sí, que moitas veces é un traballo continuo, pois tan básico como pode ser os recibos do lixo, cambios de denominación ou incluso novas aperturas, unhas revisións, tamén como desempadronamientos. Temos varias certificacións, finales de obra, facturas para ir pagando esas obras que se din con as distintas subvencións ou incluso con fondos do propio Concello, en donde se van pagando, aparece un montón de certificacións. Temos así mismo no decreto, no 843 e no 844, unhas reclamacións de un par de aspirantes a unhas plazas de Grumir, en donde piden copia do examen. Parece ser que hai unha pequena descontento respecto aos resultados dos exámenes, teñen todo o seu dereito, moitas veces con razón, xa non é a primeira vez. Seguimos en bases de convocatorias para, por exemplo, para peón forestal, para coordinador forestal. A parte das certificacións de obra, no decreto 836, que logo se modifica tamén posteriormente noutro decreto, temos a listaxe de nenos admitidos na escola infantil para o curso 26-27. Vemos que na listaxe desa escola infantil cúbrense dos 3 módulos que temos, das 3 edades que temos, e quedan 9 nenos en lista de espera. 9 nenos que se irán cubrindo, a lista de espera iráse cubrindo a medida que haxa algunha vacante, e esperemos que realmente esa lista de espera sea real, porque parece ser que este último curso houve algunha irregularidade en que non sabemos por que motivo non foi a orden tal cual. Sei que a orden de lista de espera non se executou tal cual. Parece ser que hai prioridades e preferencias, entonces hai nenos que se saltaron a lista de espera e que non puderon pasar, según nos comentan algúns pais. Non é comentario de taberna, como dixera o señor alcalde, é comentario dos pais que nós non estamos na guardería, nin preocupámonos de estar preocupándolle a xente da guardería, máis que os propios pais que se nos veñen a queixar. En donde, como repite en varios plenos, se realmente non se houbera devolto esa subvención que nós tiñamos concedida por parte de Política Social para ampliar a guardería, non había este problema desta lista de espera, destes 9 nenos de lista de espera. Pero non é só ese o peor problema da lista de espera. Nesa reforma que tiñamos contemplada, que era unha subvención de 300 e pico mil euros, 200 e pico mil euros para a obra, e a parte tamén se apoiaba unha parte para personal, íbase facer un acondicionamento do que é o ambiente da guardería. Precisamente este ano, unha das precariedades que ten a nosa guardería é non tanto o frío do inverno como o exceso de calor que tuveron a pasar estes nenos este verano con estes días de altas temperaturas. Se realmente se houbera cometido esa obra, non teríamos este problema porque iba previsto precisamente a instalación do aire acondicionado. Guardería en donde os nosos nenos deberían de estar o máis cómodo e debese velar. É verdade, estáse facendo ahora mesmo a instalación do aire acondicionado no multiusos, deberíase de haber pensado previamente nos nosos pequenos, e xa que non se acometiu no seu día, non se devolviu, non interesaba, porque era unha subvención que se lle había concedido ao Partido Popular. Entón, claro, é un pecado que sea do Partido Popular, porque se pensa en fastidiar o Partido Popular, pero non na saúde dos nosos nenos, non se fixo, temos lista de espera, hai problemas dentro da guardería, parece ser que dimitiu a directora, e os nosos nenos pasaron calor. Entón, o ruego é que se preocupe polo benestar dos nenos, miran pola guardería para evitar para o próximo ano, que, bueno, no verano xa non estarán vostedes gobernando, a ver que se fai con ese aire acondicionado. Como lle digo, seguimos con expedientes sancionadores de vertidos de agua, con certificacións de obra, solicitud de obradoiro que o traemos aquí ahora mismo, no decreto 934, a parte do 886, non houve que modificar esa listaxe de nenos admitidos. Solicitáronse distintas subvencións tanto de política social que van salindo, tanto
para poder contratar personal docente a través de distintas subvencións, tanto da Xunta de Galicia como da Diputación, incluso tamén unha plaza de unha traballadora social por as necesidades do servicio, para dar un bo servicio aos nosos veciños. Como digo, veñen varias certificacións de obras, obras feitas ao beiras dos distintos poses. Saliron asimismo tamén os contratos e as bases para o funcionamento tanto do verán lúdico como dos campamentos rurais, que despois de quedar deserto, vemos que se acabaron contratando. Temos aquí unha certificación de unha obra en donde parece ser que esa obra, en contrato, en concreto a obra da Avenida de Santiago, de un trozo que habíamos solicitado nós, pero por problemas de precisamente deses requerimientos, houve que facer unhas modificacións, un estudio arqueolóxico, estábase agora a realizar, que obra que compre desde a entrada hacia o supermercado Familia hacia a rotonda da Avenida de Santiago, unha obra que saliu adjudicada, o decreto de adjudicación publicouse o 18 de marzo do ano 25, o contrato administrativo foi o 20 de marzo do 25, a acta de comprobación de implantación para empezar a obra foi o 15 de julio do 25 e estáse a rematar a obra. Un ano para facer unha obra. Isto é como está funcionando este concello. Os comentarios que hai na calle, todo o mundo sabe, é unha paradoja que unhas obras que se fan en 3 6 meses haxa que ejecutalas durante un ano. Vemos que funciona ben o concello, efectivamente. Non fan falta palabras, chegan obras, máis que nada. Para iso hai que facer unha ampliación, ampliar os plazos de ejecución das obras, como pasa agora na Praza do Mercado. Temos tamén aquí, desas dúas requerimentos que había para pedir copias de exámenes, unha persona presenta un recurso de alzada, parece ser que hai bastantes problemas nos procesos selectivos, se lle desestima. E, para terminar, vemos aquí que se firma un convenio que a Fundación Acción contra el Hambre, benvido sea. A parte deste tema, o que sí que teño que decir que hai aquí un erro material no decreto 1085 que me gustaría que se tomara en conta, en donde das asistencias dos órganos colegiados dos meus compañeiros, gustaríame que se corrixira precisamente as asistencias dos órganos colegiados o decreto 1085, en donde... Sí, é o decreto de comisións informativas, de plenos, de asistencia en total de órganos colegiados, en donde precisamente 2 membros do Partido Popular é un erro. Entón, gustaríame que se corrixira. Lo tengo subrayado. Vale, voulle pasar un turno a nosa compañeira Estefanía, creo que quere aclarar unha dúda sobre a escola infantil. Sí, boas noites a todas e todos. Eu quería pedirlle que cando se lanzan acusacións nun pleno, que non se lancen ao aire. É dicir, que se aquí se está dicindo que se saltou a lista de agarda a hora de cubrir as plazas da escola infantil, agora non, aquí non por protección de datos evidentemente, pero que cando salamos agradezolle que me diga nome ou número de expediente. E non son eu quen vai a defender aquí a unha traballadora como é a directora da escola, pero creo que o teño que facer, é a persona responsable de facer as chamadas ás familias cando se produce unha baixa. Entón, pareceme bastante serio que se lance aquí esa acusación a directora da escola infantil e, ex-directora da escola infantil e a comisión de baremación que está composta por máis personal do Concello e polo alcalde. Pareceme bastante serio, de todas formas. Aquí cumpliuse sempre que estivemos nós o regulamento escrupulosamente. Entón, gustaríame que isto se aclarara. E despois, respecto do tema das obras, efectivamente, xa estamos cansados de escoitar aquí da subvención que pediron, madre mía, que só deberon de pedir esa durante tantos anos, da escola infantil, vai nos a quedar grabado.
Instaláronse aires acondicionados e correxiuse o tema do calor na escola infantil. De todas formas, a propia infraestructura fai que se acumule o calor e é moi difícil despois controlalo unha vez que se eleva na escola infantil. Pero eso estáse correxindo. Vale? Eso quero que quede claro aquí. E ademais, respecto da dimisión da directora, eu creo que non corresponde falar aquí dese tema porque ela presentou un escrito de renuncia irrevocable ás funcións de directora e ela explicou os motivos ante a alcaldía e a concelleira de área, pero quero aclarar que foi unha dimisión voluntaria, entón, ante eso, pouco teño que decir. Se ela considera que agora mesmo non está con forzas ou que non ten a capacidade para levar a cabo as funcións, eu non son quen de obligar a nadie, ela é libre de dimitir das súas funcións como directora. Agora, quero decir tamén que ante os imprevistos que nos encontramos, pois creo que os cambios poden ser tamén para ben e cando se cerra unha porta se abre unha ventana. Así que, saliremos fortalecidos, creo, e, nos agradecemos as súas funcións durante todos estes anos. Creo que o fixo ben, por eso, repito, agradecería que retiren eso ou que, cando salamos daqui, aclaren que pasou coa cobertura das plazas da escola infantil. De todas formas, a mí non me consta ningún tipo de reclamación por rexistro, que é por onde se deben de facer as reclamacións, pois tanto a cobertura de plazas como o funcionamento da escola infantil. Agradecería que o aclaren, claro que sí. Respecto do erro que había no decreto nas listaxes, foi un erro a hora de colocar un horario de, creo que foi de un dos nenos, e se rectifica, porque xa estaba firmado polo alcalde, a exdirectora se dou de conta, se rectifica e punto, nada máis. Vale, pase un segundo turno ao grupo da oposición. Pois moi fácil, respecto á listaxe de admitidos, é así, non teño un número de expediente e, por suposto, que non vou ser eu quen se preocupe, sino mirar a usted quen entraron e poden ustedes terán a capacidade de poder ver quen por orden si entraron ou non. Por suposto que non teño un número de expediente, nin teño por que ter acceso a esos datos, que peso esta lei de protección de datos, pero vostedes, como responsables do tema, se preocuparán. E parece ser que lle molesta moito que lle falemos da obra que si devolveron esos cartos por non facer a obra, por non traballar para os nosos nenos. E precisamente todos esos problemas que ten a infraestructura estarían solucionados con esa obra nova. Porque meter parches cando hai unha solución alternativa bastante mellor, pero é o que están facendo vostedes. Vale, non sei se quero un segundo turno a concelleira. Eu sí que o quero. Aclarar outras cousiñas que se dixeron aquí. Relativo ao decreto 1844 da plaza de sustitución do peón de Gromir, comentar que si que hubo dúas reclamacións relativas ao examen. Por qué? Porque hubo unha pregunta que estuvo mal correxida. Fin de la cita. Correxiuse de novo e aclarouse. Unha pregunta de 20, eran 20 ou 30. De feito, creo que unha das persoas que reclamou tiña mal, igual. Creo que había 3 ou 4 accións, tiña mal igual. Pode pasar en máis exámenes, non hai problema ningún. Do da escola infantil, a mí o que me parece curioso é que volvemos ao mismo, e que din, e que un pai díxome, eu son unha persona pública, estou 24/7 no Concello, menos cando vou facer algún viaxiño corto, e poden consultarmo, poden vir por registro, poden solicitar unha reunión. Se non me engaño, a min creo que nadie me dixo desa problemática, vale? E relativo ao tema do aire acondicionado, é curioso, porque a escola infantil parece que a creamos nós cando entramos no 2023. Chegamos, fixémola nós, pero antes a escola infantil estuvo 25 anos sin aire. Antes non facía calor, pero entran este grupo e de repente hai que facer absolutamente todo. Sí que é certo que adquirimos uns dispositivos para intentar regular ese aire. Non son suficientes, sí que melloramos e cando se poda farase algunha obra. Relativo a esa concesión da obra de cando entramos, era unha obra que daba unha subvención de 200 e pico mil euros, non 300 e pico, igual estou engañado, estou falando de memoria, e que o Concello de Santa Comba creo que tiña que aportar, canto era? Era bastante. 60, 70 mil euros, pero a obra había que facela ya. O sea, non estaban ni sacadas as cláusulas e en 2 meses tiña que estar ejecutada. Sin saber onde meter os nenos antes, e non deixaron nada preparado. Se entrarán os rapaces e despois tal, o sea, é inejecutable. Relativo
a crítica, non me acordo que número de decreto era, das obras, do plazo de ejecución das obras, a Avenida Santiago, si, tardou un ano, unha barbaridade. Sinceramente, unha barbaridade, tardou moito, vale? Douse unha prórroga justificada. As prórrogas, inda que crean os membros da oposición, que inda que non o crean, as prórrogas non as dá o alcalde. Non é que teña esa capacidade ou hai un director de obra que dá unha prórroga. Oye, pois hai chuvias e non se pode facer isto. Dalla, a todos nos gustaría que se acabaran antes. Pero o máis importante é facelas. Porque eu teño memoria, nos últimos 8 anos non se fixeron nin a mitad de obras que se fixeron nestes 3 anos. Foron dun goberno, foron de outro goberno, de quen correspondera. E que están dicindo que ollo ca gestión, porque tardou un ano, ollo ca gestión da alcalde. Bueno, pois ao mellor teño que ir decirlle ao Ponciano Nieto como se colocan as plaquetas. Algo aprendín estes días, pero vou ir a sudarlle a colocar as plaquetas. Se tardou en facela, pois tardaría polos seus motivos. E punto, esa está, non hai máis. O da escola infantil é algo sangrante, porque parece que o Concello de Santa Comba ten unha perla tendo unha escola infantil municipal. E esa perla non é unha perla, é un dardo envenenado, porque cando se fixo, fai 25 ou 30 anos, cando se fixo. Vale, non te... Vale, se vedes na Revolta, Zas e outros concellos teñen galiñas azuis. Quen paga o personal, etcétera, etcétera, todos os gastos que hai, quen nos paga? A Xunta de Galicia. Pero o Concello de Santa Comba non. O Concello de Santa Comba non solicita nada, fai unha escola infantil, vale? Pagamos 13 ou 14 nóminas e ao final os cartos vanse por aí. O sea, que den leccións da escola infantil ante a mellor concelleira que pasou por este Concello de Servicios Sociales, teño que admitir que Esther, que estaba no Partido Popular, tamén recibiu boas críticas e agora que ves o traballo, pois penso que fixo un bo traballo, pero a mellor é a miña, vale? Querer dar leccións da mellora que pasou polo Concello de Santa Comba, bueno, é curioso. Antes, cando estaban eles, os nenos non tiñan calor. Gobernaron 20 anos, pero nin uns cacharros puseron. Nós, polo menos, pusemos dispositivos. E hai que seguir mellorando neso. E vai seguir, claro que sí, vai seguir. Despois, que máis teño por aquí pola banda? O recurso de alzada, non sei a que se refiere, pero, bueno, intentarei contestar se piden por escrito. Vale, despois, bueno, relativo ao decreto 1085 sobre as asistencias dos compañeros, bueno, que se refiere a señora Pos é que a algún dos membros non deberon de contabilizarlle ou algunha comisión para que a cobre ou algún pleno. Entonces, eso tamén non é culpa do alcalde. E con Ponciano vou ir por plaquetas, vale, non hai problema, pero co tema das comisións, si se lle pasou a habilitada nacional, pois revisarao, sin problema ningún, e abonaránse. Eso non se preocupe que non hai problema ningún. Sí, bueno, é máis que vai a ver. Bueno, pola miña parte, nada máis. Vamos pasar entón ao último dos puntos, que é o punto de rogos e preguntas, 2.3. Paso o turno de palabra ao grupo da oposición. Vou facer unha primeira intervención e logo vai a dar paso a miña compañeira María Josefa María Calvo para que interveña tamén. Respecto ao que acabamos de falar ahora mismo, en ningún momento estou culpando nin a habilidade nacional ni nada. Efectivamente, si están ben contabilizadas, o sea, que a habilidade nacional fixo ben o seu traballo. Outro tema é que hai un error que se lle pode pasar a calquera e simplemente estou aquí para comentalo sin ánimo de realmente de culpar a nadie. Si están contabilizadas as asistencias, pero non están computados o importe. Non é outra cousa. Tampouco non é nada máis, pero, bueno, habrá que corregirlo de alguna forma, pois se queda constancia sin necesidade de facer un escrito para facer esa corrección. O tema da escola infantil parece que lle fastidia moitísimo. Efectivamente, pois Santa Comba fixo unha escola infantil cando todavía non había, desde a Xunta non se habían creado as escolas, as galiñas azules. Levan ustedes 3 anos, poderon haber solicitados a que lle interesa tanto que se transformara a escola infantil. Só fixemos en varias ocasións. Sí, pero sabes o que hasta ahora non hai ninguna reunión ca conselleira, non se preocupan de nada. nada. Porque xa dixeron que non a queren. Xa dixeron que non a Xa queren. o sabe usted, non hai problema, pero, bueno, porque eu son o alcalde, estou no meu claro. turno de palabra, E a non se conselleira preocupe. tamén, bueno, pero... Ahora mismo só sabemos. Entonces, aí estamos. Efectivamente, a subvención, cando vostedes entraron, pediron prórroga. A primeira parte non fui devolvera, fui pedir prórroga hasta abril do ano siguiente. Debían de querer facela, pero quedóselle moi grande. E sí que había que facela, pero claro,
había que falar con educación para poder mover os nenos ao Barrié como se había considerado facer naquele verano. Como non saben coordinar, nin poden, nin realmente a intención non sei onde sale, había un proxecto, unhas bases preparadas para facelo, en seu tempo, para que os nenos estuveran precisamente noutro recinto para non facer a obra e que realmente estuveran os nenos, pero bueno, eso é máis fácil de volver, botarlle as culpas, que era unha obra inejecutable, que realmente, pois nada, me parece ser que os que estamos gobernando as outras legislaturas facemos as cousas por facelas, sin preocuparnos realmente de levar as cousas adiante. E volvendo un pouquiño a todo o tema de que si falábamos dos fondos, de cando vostede chegou aquí, pois mira, efectivamente, a conta xeral do ano 23 había aí uns 2 millóns e pico, pero precisamente porque vostedes mesmos ejecutaron unhas obras, pero non foron capaces de justificarlas dentro do ano natural. Se non se justifican dentro do ano natural e non se certifican, o Concello ten que adiantar os cartos e despois, cando veñen o ano seguinte das distintas administracións, tanto sea a Diputación como sean da Xunta, é cando realmente ingresase ese importe que tuvo que pagar por adiantado. Pero non é porque vostedes fixeran a boa gestión, senón porque hai 980, algo así que non me acordo, 1.000 euros do IDAE que se ia pagando pouco a pouco e que logo o ano seguinte ingresou pois o IDAE desde a Consellería de Industria, entonces chegaron con esos fondos europeos, entonces se recuperou ese millón, pero non pola súa boa gestión, sino porque viñeron os cartos que estaban pendientes de entregar esa subvención desde que Santa Comba paga, logo é cando ingresan os cartos. Tardaron, problemas de Europa, problemas do goberno central, non sabemos de quen, pero efectivamente, de repente, 1 millón de euros que se recuperaron dese remanente negativo, así como moitas das obras que se ejecutaron no ano 23 non se certificaron a tempo, entón, se non se certifican e non se termina todo o proceso administrativo de sobra, as diputacións e a Xunta pois non ingresan os cartos correspondientes, entón hai un gasto excesivo que logo se recupera, pero non pola boa gestión, senón pola administración, polo trámite normal que se leva de calquera legislación, de calquer goberno que estea no Concello, en donde, se non se fan as cousas a tempo, pois a cierre de ano é o que pasa. Nós estamos aquí non para criticar, senón para dicir como son as cousas. Normal que usted as defenda, pero non critico. Eu veño aquí, estamos precisamente nós para fiscalizar e para defender os intereses dos nosos veciños. Non porque usted o faja mellor nin peor, senón porque se non o fai de alguna forma, pois haberá que criticalo. Se o fixera ben, xa non criticábamos. Cando hai que votar algo a favor, vótase. Cando se considera que realmente non se está facendo como se está facendo, pois entonces aí é cando temos que realmente decir como están as cousas. Non criticamos, decimos a realidade, inda que usted a veces intenta modificala, camuflala, pero nós tampouco non estamos aquí nin para mentir, podemos nos engañar, pero tamén ratificamos se fai falta. E respecto, volvemos outra vez ao tema de concursos, de plazas, cando sale unha comisión de servicios solicítase e se interesa, senón tamén se queda a traballar. Entón, nadie obliga a cambiar de plaza e, ademais, pois a última interventora, que era precisamente veciña nosa, ela sigue estando na súa plaza que é de propiedade. Esta comisión, esta que tiña realmente acumulada, non interesa porque hai outras mellores. Entón, usted intente transformar, non vamos a intentar decir aquí que se é mellor ou peor, pero, bueno, a realidade dos habilitados nacionais non a fai usted, fan eles, eles teñen a libertad de poder concursar e de cambiar de concello ou de seguir no mismo, se realmente están a gusto, ou incluso, como di usted, promocionar, pero tamén poden volver despois. E agora vou a pasar a palabra a miña compañeira. Antes de que fale a compañeira, vou aclarar un par de cousas a señora Pose, senón despois igual se me pasan toda a interventora, que mira que lle damos voltas, é o mismo que dixen eu. É o mismo que dixen eu. Manola do Loureiro, que lle pregunten, ten plaza en Outes, veo aquí da acumulada e interesoulle máis a de Santiago. Normal, porque é a capital de Santiago. Pregunten se estaba descontenta. Igual o alcalde, pois non sei, eu non vexo problema ningún, é o mesmo que dis. E despois, sí que o que me rechama, o que chama moitísimo é que aquí non veñen a decir mentiras. É verdad, non todos veñen a decir mentiras, pero a portavoz, algunha di que non veñen a decir mentiras. Bueno, xusto antes, un minutiño antes, dixo, neste turno, vale, dixo o seguinte, dixo, relativo á escola infantil, dixo que queríamos facela, pero que nos quedou grande.
pero acórdense ustedes, os que estén escuitando, 5 minutos antes diso que non a queríamos facer porque era un proxecto deles. Entón, xa está mentindo, orquestadamente. Primeiro di que non a queríamos facer, non a querías facer, como era nós, igual levábamos os méritos. E de susto despois di que nos quedaba grande e non a demos feito. Entón, iso na miña calle, e vivimos na mesma, é unha mentira. Non sei Matilde Copina, que tamén vive, ao mellor ali no centro non é, ou si, bueno, non sei. Paso un turno entón a concelleira. Non se trata que sea unha mentira, son distintas opcións dunha mesma realidade. O que pasa é que usted interpreta como lle quere. Hola, boas noites a todos e a todas. A ver, eu quería facer un ruego pois dunha fecha en concreto que pasou un caso que pasou en Castriz pois no mes de maio. Isto é un pouco tema de convivencia, un pouco para que nos entendamos, non? No mes de maio fixose unha comida popular en Castriz. Pediuse o pabellón porque daban chuvia. Entonces parece ser que se denegou o pabellón porque parece ser que, bueno, que aí que se iba a poñer barra con bebidas alcohólicas. Entonces, o meu ruego é, vamos a ver, fai poucos días fixose no pabellón, no Fontenla, púxose unha pantalla e púxose unha cantina e supoño que habría bebidas alcohólicas, non venderían agua. Paréceme fatal, aparte que estou totalmente en contra do que está pasando tamén cas festas das aldeas, porque nas aldeas tamén temos que vivir. Eu acórdome, antiguamente, nas festas de San Pedro de Castriz, o primeiro día da festa sempre se respetaba. Eu entendo que Santa Comba, que é o Concello, que ten que haber moitas máis festas, entendo todo eso. Pero as aldeas tamén necesitan vivir. E hai xente que traballa a destajo, que traballa moitas horas, e que non se sinten apoiadas. Entón, eu estou totalmente en contra, e digo convivencia porque eu creo que temos que vivir e deixar vivir. Isto non se trata de eu son mellor que a ti, eu vou che ganar nesto, eu creo que temos que manter un pouco as tradicións, porque son de todos. É unha pena que deixemos morrer as aldeas, porque son de todos tamén. A ver, eu traballo en Santa Comba, pero vivo nunha aldea. E digo Castriz porque vivo aí. Pero o Concello de Santa Comba ten 23 parroquias, creo que son, se non me equivoco, 17, perdón, xa, bueno, Fagua máis grande do que é, 17 parroquias, creo que todas merecen ter oportunidades e que merecen, pois, traballar por si mismas e que teñan tamén apoio. Entonces, tratas un pouco deso, é que se facemos unha festa nunha parroquia, hai moitos outros días para facer certas cousas, porque o ano é moi largo, e se dicimos, bueno, pois se o comentamos, polo menos, sabes? Porque eu se comento con un veciño, mira, eu hoxe vou facer isto, a ver se podemos amañar para que ti o fagas outro día, creo que é razonable, cando as cousas se falan, cando hai comunicación, que haxa un mínimo de respeto. E a verdade é que isto non me pareceu xusto, porque xusto ese día daban moita chuvia, choveu moito, había moitísima xente, que foi unha festa que, de feito, doulle a norabuena á Comisión de Festas de Castriz, porque están cada ano aumentando máis, e, bueno, é unha pena que non se lle dé voz a esta comisión e a outras comisións máis, as aldeas. E iso é un pouco, e despois estou tamén un pouco tamén polo tema dos espacios naturales, que os temos moi abandonados. A fervenza de Castriz, digovos eu porque vivo aí, ten moita afluencia de xente, moitísima xente que pasa por aí, que a vai a visitar. De verdad, pasádevos por ali e vedes como está. Bueno, vale. Non paseo moito por ali porque non teño moito tempo, pero a xente que vai por ali e que vexo que pasa moitísima xente por ali, é unha pena que este abandonada. A verdade é esa. Nada, ese era o meu ruego.
Nada, bueno, simplemente responder, coincidimos en moitas cousas, dou a norabuena á Comisión de Castriz, que sí que está facendo un bo traballo, pero doime bastante, doime, e isto é a política, doime o que se di aquí porque é sacado bastante de contexto, e son unha persona que admito os meus errores, e teños, e tuven errores, pode que tuvera errores que a Comisión de Castriz, intentarei limalos, nunca orquestados, nunca orquestados, pero había unha persona aquí que é, curiosamente, das 5 personas que é integrante da Comisión de Castriz, acaba de marchar por culpa desto porque lle doiu tamén. Hai outra persona de Castriz aquí que me acaba de mandar un mensaje que está un pouco alucinando. Que a fervenza de Castriz está máis ou menos abandonada, bueno, non sei se estaría mellor antes. E as críticas que fan destes periódicos digitales, que sabemos quen paga, vale, de que está abandonada, hasta outro día lle intentaron contestar, porque facían referencia a un desbroce, que non se pode facer ese desbroce porque hai unha planta autóctona. E antiguamente sí que se facía o desbroce porque non se sabía nin desa planta. E facíase pa diante e cortábase todo. Vale, se hai errores hainos. Derimirse agora as festas de San Pedro de Castriz e de Santa Comba, cando ese problema había que tratalo fai 10 anos, que o problema foi fai 10 anos, bueno, eu entendo que hai que facer política e respeto moito pois, a concelleira, neste caso de Castriz, polo seu tono, sempre educado e sempre interesante, pero pois, son persona e tamén me doi, porque non prohibimos o uso do pabellón de Castriz, de Traba, non o prohibimos, falei ca súa presidenta en varias ocasións, vale, e o que lle dixen é, Laura, teño medo que a xente vai a fumar ali, teño moito medo, porque como controlas a X horas que fumen, díxenlle que se intentara controlar eso, finalmente non choviu, porque creo que non choviu. Sí, diluviou, Pero fixeron, no, alá. Diluviou, aquel día, de feito había un concierto aquí en Castriz. Sí. Era polo enterro, non era pola chuvia. Vale. Entonces, deixarase sempre, creo que a solicitud foi escrita, díxolle que sí, ou non sei se foi verbal, se podo aportala. Neso, sí que única diferencia foi, divergimos no tema de que, claro, se fai unha festa ali, están hasta as 5 ou 6 da mañán, eu teño medo que fumen, a ver como se controla eso. Simplemente se dixo eso. Autorizouse sempre a todo o mundo. A todo o mundo. Espera, estou dando o meu punto. Entonces, eso, o da convivencia, entendo, e hai moitas máis comisións e todas fan moi bo traballo, pero bueno, que se diga que non se aposta polo detalle este da festa por Castriz, que se diga que non se aposta cando antes non había campamentos en Castriz e ora os hai, vale, entraba no colegio de Traba, antes non os había, desde que entramos hainos. A obra toda que se fixo en Boaña, en Outeiro de Castriz, vale, que iba a levar 4 riegos no 25%, pasamos ao aglomerado, pagando a parte, vale? No pos-2026 metéronse case $250.000 en Castriz, vale? A carretera de Boimente, que pasou Dios por ali fai moitos anos e non volviu, vale? Unha carretera de Boimente, 70 e pico mil euros. Frieiro, aglomerar Frieiro, 50 e pico mil euros. E Padreiro, primeira fase, 70 e pico mil euros. Que se diga que non se aposta por Castriz, cuidado, cuidado, porque sempre parecía unha parroquia beneficiada hasta que chegamos e vimos o que había en Castriz, vale? E moitas máis cousas. E que se diga que non se aposta polas comisións, cando este emenda, este grupo foi o que subiu as subvencións, cobraban 500 euros e ora 750, que non é unha maravilla. Habría que darlle 2.000, daránse cando se podan. Fomos nós. E ora, se fai falta, póñese luces de Navidad, e se fai falta un árbol para Castriz, para o evento que me piden, pomos o árbol, etcétera. Só que hai veces que non son fallos, a veces é a maneira de dirigirse, e a veces eu tamén, obviamente, teño errores. Como probablemente sea alcalde 20 anos, espero ir pouco a pouco, tendo un pouco máis de talante, pero sí que me doi, incluso a persona desas 5 que é, teño un mensaje agora dela, acaba de marchar porque ve que non é verdade eso, non é certo. Moitísimas gracias, levantamos a sesión.